boas, veleiriñas, veleiriños. Este mes de maio, o Club Baloncesto do Lea ia ir a xogar un partido de baloncesto con vos ao cole. Non vai a poder ser que o fagamos, pero queremos mandarvos esta mensaxe. Estamos vivindo un momento que se parece a un partido moi difícil, pero estamos casi chegando ao último cuarto e temos moitas opcións de gañar. Queremos que neste partido que nos tocou vivir aproveitedes o tempo para disfrutar da familia. As persoas que vivides con avós e con avoas, pedídelles que vos conten como disfrutaban eles cando eran pequenos e intentade copiarles. A estrategia para este partido é ser imaginativos, creativas. Escoitade moita música, bailade e brincade. E se algún día non vos apetece facer nada, ou estades anoxadas, ou vos apetece chorar, tampouco pasa nada. É moita disciplina, sen esforzo non se gaña, así que hai que lavar ben as mans e cumprir todas as normas. Polo que nos dicen, estádelo facendo moi ben, tedes a máxima puntuación posible. E ademais sabemos que estades conseguindo moitos puntos adicionais porque estades viaxando moito coa vosa imaginación a través dos libros que tedes na casa, estades facendo moitas manualidades e, sobre todo, cumprindo todos os retos da Biblio Veleiro, que vos estamos vixiando. Para evitar ir á prórroga, facede deporte. Nós tamén o facemos, aínda que os burpees e as sentadillas pasámolas algo por alto, pero non lle digades a nosa adestradora, é un segredo. Non podemos saír lesionadas desta aventura. Temos que estirar e podelo facer como a nós, con cancións viejunas, porque sí, Paula, nós tamén nos gustan esas cancións. Que se note o adestramento xogando moito. E os deberes... Sí, algún tamén hai que facer, aínda que seguro que é o menos divertido, algo rollo, facer os deberes así, sen ver os profes nin os amigos. Pero, recordade, a bocina deste partido está a punto de soar. É moi importante enfrentarnos aos partidos que veñan coas leccións ben aprendidas. A todas e todos os profes, moito ánimo tamén para vos. E mil gracias por axudar a canteira veleiriña a non perder a pelota e non desfondar neste partido. Moita coraxe, porque sabedes que a este virus imos meterlle unha tripla de responsabilidade, unha de compromiso, unha de exemplo, unha de empatía, unha de amizade. E a última porque sí, porque queremos e nos dá a gana. E na prórroga gañamos o partido. Fácil. Xuntos farémolo, xuntas lograrémolo, xuntos acadarémolo, xuntas conseguirémolo. E a aperta que nos imos dar cando gañemos este partido, veleiriñas, veleiriños, esa non cabe nunha cancha de baloncesto. Vamos!